Benvidos e benvidas á primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada. Un proxecto que nace da ilusión, do esforzo e do compromiso da Coral de Ruada por promover e poñer en valor o noso patrimonio cultural. Este concurso é unha homenaxe á nosa tradición e ás persoas que, día tras día, manteñen viva a nosa danza popular. O xurado está composto por don Xosé Adrián Casal Sío, don Alexandre Sotelino Losada e don Ismael García del Río. Actuando como secretaria do xurado, sen voz ni voto, dona María Elena González Iglesias, encargada de redactar as actas cos resultados dos grupos premiados. E a presidenta do xurado recae en dona Fátima María Malingre Grande, presidenta da Coral de Ruada. O concurso desenvolverase en todo momento conforme ás bases reguladoras, que están a disposición en todas as persoas interesadas na página web da Coral de Ruada. En canto á estructura do certame, este consta de 4 categorías, establecidas segundo a medida de idades dos participantes de cada grupo, co requisito de que ninguén deles poderá superar o límite da súa categoría en máis de 2 anos. A orde de participación das categorías é a seguinte. Categoría A, ata os 10 anos. Categoría B, de 10 a 14 anos. Categoría C, de 14 a 18 anos. E categoría D, de 18 anos en adiante. E agora sí, sen máis preámbulos, damos oficialmente comezo ao primeiro concurso de baile tradicional de Ruada. Moita sorte a todos os grupos participantes e que disfrutedes dunha xornada chea de música, de baile e de tradición. Comezamos coa categoría A, composta por 5 grupos. O primeiro grupo en subir o escenario é a Pinguela, pertencente á Asociación Cultural A Pinguela de Manceneda, Ourense. Esta formación naceu como grupo no 2018 e consolidouse como asociación no 2022. Grazas á iniciativa dunha rapaza do pobo que soñaba con aprender baile galego nun lugar onde o acceso á cultura tradicional era moi limitado. Con esforzo e ilusión conseguiron crear 4 grupos de diferentes idades. Desde nenos ata adultos, co apoio de nais e dos pais, formaron unha asociación que hoxe en día actúa ao longo do ano mesmo fora como dentro do seu concello. Interpretarán a Xota e Moliñera de Riamonte, recollidas en Riamonte, Cervantes.
Benso grupo Pinguela. E seguimos agora co segundo grupo da categoría A. Grupo D, pertencente á agrupación folclórica de Cantigas e Garimos de Santiago de Compostela, A Coruña. O grupo de baile Cantigas e Agarimos naceu nos anos 70 dentro da coral, onde os propios cantores comenzaron a bailar. Consolidouse como unha sección propia nos anos 80, converténdose nun referente no folclore galego. Ao longo da súa traxectoria, participou en numerosos festivais, nacionais e internacionais, acadando premios e recoñecementos. A agrupación aposta pola formación da mocidade a través da súa escola de baile tradicional. O seu labor na difusión do baile galego mantense vivo co espectáculos e con iniciativas como o Día da Muñeira. Interpretarán a Xota e Ribeirana de Hermida, recollidas en Armilla, Pazos de Borbén. Un forte aplauso para o grupo D de Cantigas e Garimos.
Seguimos agora co terceiro grupo da categoría A, as Rolandeiras, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina de Coruña. Esta agrupación forma parte da ampla canteira de Xacarandaina, entidade que leva máis de 40 anos traballando a prol da cultura galega, especialmente no eido da música e do baile tradicional. As Roladeiras está composto por rapazas e rapaces das idades máis novas, que xa mosan unha gran paixón e compromiso pola tradición. Interpretarán Maneo e Muñeira de Sísamo, pezas recollidas en Carballo. Un forte aplauso para as Roladeiras de Xacarandaina. Parabéns. Seguimos agora co cuarto grupo da categoría A, que é o grupo E, pertencente á agrupación folclórica de Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela a Coruña. O grupo de baile de Cantigas e Agarimos consolidouse nos anos 80 como unha das grandes referencias do folclore galego.
Co paso dos anos, levou as danzas tradicionais galegas a escenarios de todo o mundo, con gran recoñecemento. A través da súa escola, fomenta un amor polo baile dende a infancia, garantindo o relevo xeracional. Os seus espectáculos combinan rigor tradicional con posta en escena coidada. O compromiso coa difusión do baile galego segue sendo un piar central na súa actividade. Interpretarán hoxe a Muñeira Eixota de Folladela, recollida en Folladela, Melide. Un forte aplauso. Parabéns ao Grupo E de Cantigas e Agarimos. Seguimos agora co quinto e último grupo da categoría A, Besvellos, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina de Coruña.
Como xa dixemos antes, este grupo forma parte da ampla cantera de Xacarandaina. Besbello está integrado por rapaces e rapazas que a través do baile tradicional amosan o seu compromiso pola cultura galega dende irantes desde meniños. A súa posta en escena destaca por a frescura, enerxía e respecto polo repertorio tradicional recollido en diferentes zonas de Galicia. Interpretarán Xota e Muñeira de Fiopáns, pezas recollidas en A Baña, A Coruña. Un forte aplauso para o grupo de Besbellos de Xacarandaina. Parabéns a Besbellos de Xacarandaina. Con Besbellos de Xacarandaina rematamos as 5 actuaciones da categoría A. A continuación damos comezo á categoría B, que está composta por 8 grupos de idades comprendidas entre os 10 e os 14 anos. O primeiro grupo en subir ao escenario vai ser a Burga, pertencente ao Centro Cultural A Pontevella de Teo, a Coruña. Esta agrupación naceu en 1986 na parroquia de San Cristóbal de Reis, no concello de Teo, e dende entón leva décadas traballando na difusión da cultura galega tradicional. No seu traxecto destacan actuacións en eventos tan importantes como o Festival Intercéptico del Oriente,
nos anos 2005, 2012 e 2023, ademais de múltiples participacións en premios e en concursos nacionais e internacionais de baile tradicional en diversas categorías. Interpretarán a Moñeira de Liñares, recollida en Liñares, parroquia de Baíste, no Concello de Avión, Ourense. Dámoslle un forte aplauso. Vamos, Yaiza. Noraboa. E agora seguimos co segundo grupo da categoría B, que é Xiria, pertencente á Asociación Cultural Os Tarazantes de Tenorio, Pontevedra. Asociación fundada en 1984 co obxectivo de recuperar e dinamizar a música e o baile tradicional galego.
Ao longo da súa traxectoria participaron en festivais, concursos e programas da TVG, recibindo numerosos recoñecementos. Desenvolven un importante labor etnográfico e formativo na comarca do Val do Lérez. A día de hoxe, contan con grupos de baile, pandeiretas e música tradicional, dirixidos por un equipo docente especializado. A súa aposta pola transmisión cultural segue moi viva e activa. Xiria hoxe interpretará a Xota e Muñeira de San Cosme, recollida en Antes Mazariscos. Un forte aplauso.
forte aplauso. Seguimos agora con terceiro grupo da categoría B. Peix de Os, pertencente á Asociación Cultural Peix de Os de Cangas do Morrazo, Pontevedra. Fundada en 2013, a asociación promove a música e o baile tradicional galego a través da súa escola de grupos como Trévede, Lina e Lola, as Mosas do Ío e o Bebeiro. A súa actividade basease en traballos de investigación e busca chegar a estas tradicións á vida diaria da comunidade, reivindicando o seu valor e forma de lecer a identidade cultural. Peix de Os interpretarán Filandón en Folgoso do Courel, peza recollida en Seoane do Courel, Folgoso do Courel. Un forte aplauso.
Parabéns. Seguimos agora co grupo A, pertence á Escola de Lembraza Solpor de Celanova, Ourense. A Escola Lembraza Solpor é unha agrupación natural de Celanova, fundada polos irmáns Parcos, don Cesario e don Manuel, no ano 1979. O obxectivo fundamental é divulgar a cultura galega e ofrecer formación en música e baile tradicional na comarca... Perdón, los nervios. Na comarca de Celanova, unha terra cunha rica tradición musical. Interpretarán Xota e Muñeira de Vilar de Caurel, peza recollida en Vilar, Folgoso do Caurel. Un forte aplauso.
Cuidado. Parabéns ao Grupo A, pertencente á Escola Lembranzas do Sport de Celanova. Seguimos agora co quinto grupo da categoría B, que é Beira do Río, pertencente á Asociación Cultural Beira do Río de Ponte Sampaio, Pontevedra. A agrupación Beira do Río naceu en 1949 da man de Aurorita Bernárdez no contexto da sección femenina. Nos anos 80, o legado foi recollido polas veciñas Mariló e Vitoria, que mantiveron viva a tradición. Xa nos anos 90, a agrupación dá un paso máis coa creación dunha escola e un traballo máis estruturado de recuperación do baile e da música tradicional. En esta etapa, cando se formaliza como Asociación Cultural Beira do Río, centrando os seus esforzos na transmisión e posta en valor do patrimonio cultural galego. Interpretarán a Xota e Moñeira e Pasodobles de Liñares, recollidas en Liñares, Avión, Ourense. Un forte aplauso.
Forte aplauso. Seguimos agora co sexto grupo da categoría B, Chao do Río, pertencente á Asociación Cultural A Pontevella de Teo, a Coruña. Como xa dixemos, esta agrupación naceu no ano 1986, na parroquia de San Cristovo de Reis, no concello de Teo, e dende entón leva décadas traballando con paixón na difusión da cultura tradicional galega, consolidándose como un referente na recuperación e posta en valor do noso patrimonio musical e dancístico. Interpretarán Carballesa do Incio, recollidas no concello do Incio, Lugo. Demos un forte aplauso. ¡Ay, qué guapo! ¡Vamos a la... Parabéns ao grupo Chao de Río. E agora seguimos co sétimo grupo da categoría B, que é Larapeteiras, pertencente á Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro de Vigo, Pontevedra. O Fiadeiro, fundado en 1998, é un grupo que centra o seu labor na formación en música tradicional e baile galego. O seu principal obxectivo é a recuperación e difusión da cultura popular, creando unha conexión viva entre a aprendizaxe e a tradición, a través dun constante traballo de investigación etnográfica e recollida de campo. Buscan preservar e transmitir os bailes, músicas e cantares herdados dos nosos devanceiros. Interpretarán a Xota e Moñera das Nogais, peza recollida en Doncos, as Nogais, Lugo. Un forte aplauso.
Parabéns. Seguimos agora o último e oitavo grupo da categoría B. Grupo C, pertencente á agrupación folclórica Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela, A Coruña. Como xa contamos, o grupo de baile de Cantigas e Agarimos naceu nos anos 70 dentro da coral e consolidouse como sección propia nos anos 80. Desde entón, é un referente no folclore galego. Participou en numerosos festivais tanto dentro como fora de Galicia e recibindo varios premios. Aposta pola formación da mocidade na súa escola de baile tradicional. Interpretarán a Muñeira e Xota de Arabexo, recollidas en Arabexo, Valdo Dubra. Un forte aplauso.
Con este grupo C de Cántigas e Garimo rematamos as actuacións dos 8 grupos da categoría B. E agora vamos a dar 10 minutos de descanso. Despois deste breve descanso, pois damos agora comezo á categoría C, composta por 7 grupos con idades comprendidas entre os 14 e os 18 anos. O grupo en subir agora ao escenario é Garatuxeiros, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina, da Coruña. Este grupo está formado por rapaces e rapazas de entre 14 e 18 anos e destaca polo seu traballo no ámbito do baile tradicional galego. Dentro da estructura de Xacarandaina, Garatuxeiros representa un chanzo fundamental na formación da mocidade, combinando aprendizaxe, técnica, coa posta a valor da nosa identidade cultural. A través da práctica do baile, manteñen viva a tradición, participando en certames, concursos e festivais por toda Galicia. O seu estilo mestura rigor, frescura e entusiasmo juvenil. Interpretarán a Xota e Muñeira de Carelle, recollidas en Sobrados Monxes, Ourense. Un forte aplauso.
Seguimos agora co segundo grupo da categoría C, Escola do Grupo Alxibeira, pertencente ao Padroado da Cultura do Concello de Narón, a Coruña. A Escola de Música e Baile Tradicional Alxibeira do Padroado da Cultura de Narón naceu a comezos dos anos 90, co obxectivo de formar novas xeracións para cubrir vacantes no Grupo Alxibeira. A iniciativa busca revalorizar o folclore galego e recuperar as tradicións. Baseouse o ensino en investigación sobre as raíces auténticas da cultura galega. Hoxe é un referente na formación tradicional da comarca. Interpretarán a Muñeira de San Salvador de Padreiro, recollida en San Salvador de Padreiro, Santa Comba, a Coruña. Un forte aplauso. Parabéns ao grupo da Escola Alxibeira. Seguimos agora co terceiro grupo da categoría C.
E Grupo B, pertencente á agrupación folclórica Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela, A Coruña. O grupo de baile da agrupación Cantigas e Agarimos consolidouse como unha das seccións máis activas e recoñecidas da entidade. A súa actividade céntrase na posta en valor do repertorio coreográfico tradicional galego, coidando especialmente a autenticidade dos pasos, a vestimenta e a escenografía. Interpretarán A Muñeira e Pateado de Grixoa, recollidas en Grixoa, Santiago. Un aplauso. Guapa!
Parabéns ao Grupo B da Agrupación Folclórica Cantigas e Agarimos. Seguimos agora co cuarto grupo da categoría C, a Teilleira, pertencente ao Centro Cultural A Pontevella de Teo, a Coruña. A agrupación foi fundada en 1986 na parroquia de San Cristóbal de Reis, no concello de Teo. E dende aquela leva máis de 3 décadas promovendo a cultura tradicional galega. Ao longo da súa traxectoria, ten participado en eventos de gran relevancia como o Festival Intercéltico de Lorient. Ademais, conta cun destacado historial de participacións e galardóns en concursos de baile tradicional, tanto a nivel nacional como internacional, de diferentes categorías. Interpretarán a Jota e Muñeira de Merexo, recollidas en San Martiño do Ozón, Muxía, a Coruña. Un forte aplauso.
grupo A Telleira, do Centro Cultural A Pontevella. Seguimos agora co quinto grupo da categoría C, que é o grupo oficial Lembranza Solpor, pertencente a Lembranza Solpor de Celanova, Ourense. Lembranza Solpor leva 46 anos promovendo a música e o baile tradicional galego en Celanova. Actualmente conta con máis de 100 alumnos e unha intensa actividade formativa e cultural. A agrupación combina tradición e modernidade, cun forte compromiso da comunidade local. A súa recuperación nos últimos anos consolidouna como referente na comarca. Conta co apoio institucional e aposta pola continuidade a través da formación da mocidade. Interpretarán a Xota e Muñera de Zobra do Condán, recollidas en Zobra, Lalín. Démoslle un forte aplauso.
Seguimos agora co sexto grupo da categoría C, a Pinguela Xuvenís, pertencente á Asociación Cultural A Pinguela. Esta formación iniciouse como grupo no ano 2018 e consolidouse como asociación no 2022. Conta con varios grupos de baile estructurados por idades e niveis, acompañados por seccións de música e canto tradicional. A súa escola está composta por alumnado de distintas xeracións que traballan con ilusión na preservación e difusión do baile e da música tradicionais do Concello. Co seu labor demostran que en Manzaneda existe unha sólida e comprometedora canteira comprometida coa continuidade desta rica herdanza cultural. Interpretarán a Xota e Muñeira as Nogais, recollidas en Nogais, Ancares. Démoslle un forte aplauso. Parabéns ao grupo Pinguela Xuvenís da Asociación Cultural A Pinguela. Seguimos agora co sétimo grupo da categoría C. Papoula, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina, da Coruña. O grupo Papoula da Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña está formado por mozos e mozas
de entre 14 e 18 anos e destaca polo seu traballo na difusión do baile tradicional galego. Participan habitualmente en festivais e eventos tanto a nivel galego como internacional. Papoula é un exemplo do talento novo que manteñen viva a tradición. A súa traxectoria evidencia un forte compromiso coa cultura galega. Interpretarán Regueifa e Xota de San Salvador, pezas recollidas en Santa Comba. Un forte aplauso. Regueifa es de trigo barutado, que abarutó noivo por las cañitas do carro. Ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, la. Viva el novio y la novia y el cura que los casó, el padrino y la madrina y el que los acompañó. Ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, la. Ay, cómo te llamas guapa. Vaya monta que dedos, caray. Arrega y pasta na mesa, no medio tener bellas, quien lleve a estar una buena portada bajo bellas. Ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, la. Madriña es una rosa, o padriño un caramelo, noiva es un espejo, a noiva mirarse en él. Ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, la.
parabéns ao Grupo Papoula de Xacarandaina. Co Grupo Papoula de Xacarandaina rematamos as actuacións dos 7 grupos da categoría C. 10 minutiños e estamos de volta. Damos agora comenzo a categoría D, composta por 6 grupos de 18 anos en adiante. O primeiro grupo en subir o escenario é o grupo de baile Adail, pertencente á Sociedade Recreativa San Xoán de Calo, Teo, a Coruña. Esta escola de música e danza tradicional iniciou a súa andaina no ano 1984, cun grupo de baile e un pequeno conxunto de acompañamento de gaitas e percusión. Esta primeira experiencia foi a semente das diversas formacións que hoxe en día están en activo. Actualmente, a escola ofrece formacións en baile, gaita e pandeireta. O seu alumnado é amplo e diverso, con idades que van dende os 3 ata os 65 anos, o que reflicte o forte compromiso coa transmisión xeracional da tradición galega. Interpretarán a Xota e Muñeira de Pontepedra, recollidas en Pontepedra, Tordoia, a Coruña. Un forte aplauso.
Seguimos agora co segundo grupo da categoría D. Os batáns, pertencente á Asociación Cultural Os Xeitosos de Trazo, Trazos, A Coruña. A Asociación Cultural Os Xeitosos de Trazo nace por iniciativa municipal no inverno de 1979, iniciando o seu percorrido como un grupo de gaitas formado por unha dúcia de persoas. Pouco despois, incorporándose bailadoras e bailadores, configurando así unha agrupación máis completa. Ao longo dos anos, a entidade experimentou diversos cambios de directiva, profesorado e mesmo de local de ensaio. Na actualidade, contan con varios grupos organizados por idades, entre os 5 e os 70 anos, e suma máis de 100 membros comprometidos coa preservación da tradición. Interpretarán A Muñeira e Maneo de Samede, recollidas en San Mamede de Andoio, Tordoia. Démoslle un forte aplauso. Amullendo por
Seguimos agora co terceiro grupo da categoría D, a Carrabouxa, pertencente á Asociación Cultural A Carrabouxa de Teo, a Coruña. A Asociación Cultural A Carrabouxa de Teo fundouse no 2024. Foi froito da iniciativa de 64 persoas unidas polo seu interese na cultura galega. Esta agrupación nace coa vontade de dinamizar a vida cultural da contorna e fomentar a participación veciñal. Promove actividades que poñen en valor o patrimonio material e inmaterial galego. A pesar de ser recente, xa deu os seus primeiros pasos como espazo de encontro e colaboración. Así, a Carrabouxa consolídase como un motor cultural en Teo e arredores. Interpretarán a Muñeira e Xota de Fonsagrada, recollidas no Concello de Fonsagrada, en Lugo. Un forte aplauso.
Seguimos agora co cuarto grupo da categoría D. Grupo de baile e música de Sadeo, pertencente á Asociación Cultural de Sadeo, Ponteareas, Pontevedra. A Asociación Cultural Sadeo é un colectivo fundado en 2013 coa finalidade de investigar, conservar e difundir a cultura de tradición oral de Galicia. Dende entón, promove actividades culturais centradas na creatividade artística e no coñecemento do folclore, e historia e o patrimonio galego. En 2021, crea a súa propia escola de folclore, un proxecto en crecemento. Nesta escola impártense clases de baile tradicional, canto e percusión de man. Sadeo traballa activamente para mantener viva a memoria cultural galega. Interpretarán Festa en Barcia de Mera, recollida en Barcia de Mera, Covelo. Démoslle un forte aplauso.
Grazas ao Grupo Sadeo. Seguimos agora co quinto grupo da categoría D, Garagao, pertencente á Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña. Gracias. A Asociación Cultural Xacarandaina, fundada na Coruña en 1978, ten como obxectivo principal a recuperación, conservación e difusión da cultura tradicional galega. Destaca polo seu traballo en música, baile e traxe tradicional. Conta cunha recoñecida escola de folclore con centos de alumnos. Organiza eventos culturais como o Festival Internacional de Folclore. Xacarandaina é un referente do folclore galego tanto a nivel nacional como internacional. Interpretarán a Xota e a Muiñeirada de Forcarei, recollidas en Forcarei, Pontevedra. Dámoslle un forte aplauso.
Parabéns ao Grupo Garagao da Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña. Seguimos agora co sexto grupo da categoría D. O Muiño da Retorta, pertencente ao Grupo Cultural A Pontevella de Teo, a Coruña. A Asociación Cultural A Pontevella, fundada en 1986 na parroquia de San Cristóbal de Reis, Teo, ten como obxectivo a promoción e difusión do folclore galego a través do baile e da música tradicional. Ao longo da súa traxectoria, participou en festivais nacionais e internacionais, destacando o Festival Intercéltico del Orient, en Francia. Conta cunha escola de baile e música na que se forman alrededor de 60 nenos e nenas, contribuindo á transmisión das tradicións. Interpretarán a Ruada en Forcarei, recollidas nas parroquias de Meavía e Pereira, Concello de Forcarei, Pontevedra. Démoslle un forte aplauso. Ai, Iago. ¡Ay, que vamos!
damos por rematadas as actuacións dos 26 grupos participantes no primeiro concurso de baile tradicional de Ruada. A continuación, o xurado procederá á deliberación conforme o establecido nas bases do concurso. Confirmamos que se entregarán todos os premios nas distintas categorías, xa que se superou o mínimo de 5 participantes por categoría. Ademais, concederánse os premios a mellor vestiario e mellor acompañamiento musical. En breves, daremos a coñecer os nombres dos gañadores e gañadoras e procederemos á entrega dos premios. Lembramos que os premios económicos serán aboados por transferencia bancaria nos próximos días. Moitas gracias pola participación e enhoraboa a todos os participantes. Este ano, o Día das Letras Galegas 2025 está dedicado ás cantareiras e á poesía popular. Nós tamén queremos sumarnos a esta homenaxe cunha actuación moi especial. Presentamos a un grupo de mulleres veteranas que souberon preservar con orgullo a tradición oral vencellada ás raíces musicais do noso pobo. A súa presenza é habitual en eventos sociais e culturais da comarca, como os encontros de música tradicional de Caboeiros, en Silleda. Creo que xa nos demos algunhas pistas. Sí, elas son as pandereterias de Zobra. Un forte aplauso. Viva toda esa xentiña que está mirando. Vale, vale. A Subiade tamén. Bueno, moi boas tardes. En primeiro lugar, moitas gracias por invitarnos a este evento, especialmente a Isma, que foi o que contactou directamente con nós. Gustaríame presentarvos as pandeireteiras de Zobra e para iso ocorreusenos unha parodia que tamén lin o Día das Letras Galegas. Desa maneira, ídelas coñecer, xa veredes, vale? Isabel, que son eu. Que vos parece participar nas letras galegas e de paso ensayo? Amparo. Amparo? Que é esta señora? E pa onde vou ir eu, miña filla? Con 4 patas, se souperades o que me costa ir á veiga. Lola. Lola. Oiches, vas ao teu paso que ninguén te apura. Tamén eu teño esta rodilla como o demo e doulle pa diante. Se non facemos así, inda quedamos tolleitas. Inda tiña que vir a Meria do Curro, que canta moi ben, pero dende que caeu na cerdeiriña, e logo Mérita de Balbina, tamén che canta moi ben de Cristo. Maruja de Munín. Mérita xa fai moito que non ven. Polas letras galegas non che sei como andará. Paseiche moita dor de lumbago e ainda che ando nos médicos. A ver daqui a lá, isto xa non ten traza. Rosalía, que hoxe non nos pudo acompañar. Agora non che salgo nada da casa. A última vez debeu ser cando lle fun axudar a Luís Danita a guardar o millo no hórreo. E este vértigo tamén acaba comigo. Celsa. Celsa? Xa está aquí. Ainda non teño que levar. A chambra que comprara no tellado apriétame. Ya a saia negra tampouco me sirve. E tes que me traer unhas medias, que as que teño están todas rachadas. E esas botas que me trouxestes por reis, nas quero. Parece que vou tornar a auga con elas. Levoas cando vou ao galiñeiro, que ali é todo unha pardellada. Eso mismo é, que estades armando. Venga! Viva la gracia! Venga! Elisa, que tampouco nos pudo acompañar. Imos pintar o paso. Hai que ensaiar máis, que vedes que ven o Fran os outros grupos. Imos a ir alí a parautear. Josefa de Munín. Colledes a menilla no colo, que lle veu o Pedro Chosco. Non vedes que cae co sono? Achegádevos aquí ao lume que ten as mans como a neve. Eu daqui a lá xa verei como estou. Amparo. Amparo, tes que sair máis da casa, Cristo, que a casa coma un. Maruja de Taboada. Que é esta señora? Maruja de Taboada.
Pois sei merger cedo, fago os labores, prano as patacas a Celso, avíome, e se non hai novedad, conta comigo. Josefa de Cabaneiro, que é unha bailadora, e tampouco está aquí hoxe. Eu iba de boa gana, pero a min o que me gusta é bailar, e se non vai a Elisa, con quen bailo? Antes ainda estaba a Manuela de Florentino e Osita, que tamén bailaban, pero agora, nada. Samuel. Aquí está. Aquí está Samuel. Pois imos, e logo, Amparo. Deixa o saco das pandeiretas á man, que ese día xa escarrexo eu. Amparo. Madia levo contigo, Samuel. Mira, mira, que ben o fan as termociñas novas, Centella. Dá gusto velas. Aldara. Bro, Amparo. Vos si que tedes mérito, co tempo, inda van vir a Zobra a repartir os premios Mestre Mateo. Sodes únicas, especiais. Leire. Boa, Aldara. O cine galego en Zobra. Lidia. Pois non estaría mal. A verdade é que temos grandes artistas, pero tamén hai cada artista... Xiana, literal, en Zobra son orixinais, en Xebres. Zobra é a Galiza profunda. Viva Zobra, e non ten por que morrer. Viva a xentiña de Zobra e que nada de querer. Hortensia, que non está aquí, non pode estar, por desgracia. Eu xa fixen moito, e todo sexa para que siga de vós. Parte do que eu vos deixei. Ti sabes coller os tonos e as cántigas aí vos quedan. Sigue de vós, que non se perda. Belén, podemos tocar con vós? María, que ilusión, tocar car de Zobra, con mamá e ca aboa. Todos, benvidas sexades. Viva a xuventude e a xente bella que non morra. Lema dos encontros de Carboeiro, ano 2002. Benvidas, benvido. É un placer poder contar con vos hoxe aquí. Gracias por compartir un anaco do vosso tempo con nós. Gustaríame preguntarmos como empezachedes vos neste mundo. Bueno, para vos é algo moi natural porque facíadolo de pequenas. Como empezaste vos a cantar e tocar? Fun eu unha. Eu máis unha que se chamaba Hortensia, pero agora está na residencia. Fomos os que empezamos en Zobra, ainda non tiñamos 15 anos. E despois se chamamos esta, a Celsa. Chamamos a ela por onda nós, porque éramos moi poucas. E despois foi formando a cousa toda. E fomos a moitos sitios, moitos, hasta nos chamaron polo periódico. Porque nós fomos, non sabemos nin onde fomos. Lembrades en quen vos fixache desa primeira vez cantando e tocando? Que se vos lembrades quen foi a primeira persoa que vos enseñou ou en quen vos fixachedes? Bueno, aprendín coas amigas, porque a miña nai non sabía e o pai non tiña moita gana de tocar. Entón, aprendín coas amigas. E nas fías? E nas fías tamén. Íbamos fiar, tirar polo fío, dalle que te pego, e esperando os aturuxos dos mozos que viñan por aquí e por ali. E nós o que queríamos era os mozos non o fío. Os mozos, cando os mozos, o fío non. A ver, en Zobra, durante o largo da historia, prolongouse moitos usos e costumes, debido a que pertenece ao Concello de Lalín e estaba no Cabo do Mundo. Entonces, non houbo carretera hasta cerca dos anos 80. Os costumes eran os mesmos. Eu acórdome que ainda se araba co arado de pau e o carro das vacas. Xuntábanse todo o mundo. Unha vez que remataban os labores, iban todos pa unha casa, a botar as patacas ou o que fora. E despois, ao rematar a tarea, facían festa. E antiguamente xa facían a fía. Pero o que é o tema das pandeireteiras de Zobra ven desde fai máis de 2 séculos, que elas foron enganchando nas fías e
nesas festas todas, e foi agora quedando e intentamos transmitir pois que van vindo. O sea que nunca se parou de haber música tradicional en Zobra. Imagino que para vos, as fillas, as netas e as bisnetas, foi algo moi natural. Como foi ese momento no que dixéchedes, eu tamén quero facer isto? A ver, estas rapazas que vedes aquí criáronse con avós que están aquí, con nais que estamos aquí, criáronse nos ensaios. Eu incluso teño algún vídeo onde sale unha nena dormindo no colo do Elisa e así coa pandeireta, mira que ben toco. Non tocaba nada, nada. Pero xa lle entraba ese gusanillo de querer xa participar como unha pandeireteira máis. Despois, claro, as técnicas foron escollendo pois, con aprendizajes máis estritos, evidentemente, porque elas teñen unha forma de tocar e de bailar tan adornada, tan decorada e tan bonita que é difícil sacarlle as cousas. Gustaríamos preguntarvos como sentides, que sentides máis ben o ver as vosas netas, bisnetas e fillas cantar e tocar? Que sentimento vos produce ver cando tocades, tocar a elas? Eu non quero leválo para cando vai para lá, non. Non, eu que quero é que quede aquí. Estades orgullosas? Estou orgullosa dos que siguen a ronda nosa. Moi ben. Estou moi orgullosa. E vos que sodes as xeracións máis xoves, que sentides tamén cando tocades xuntos? Pois nós sentímonos moi orgullosas tamén de estar neste grupo e moi agradecidas por deixarnos formar parte pois, deste grande grupo. E, pois, bueno, prácticamente nacimos con elas todas e, pois, bueno, pois un moi bo aprendizaje para todas nós. En que lugares soaba a música? Onde vos solíades xuntar? Facíades ruada? Había un ambiente especial? Estamos ya a ir a Bella, e íbamos para ali, pero non íbamos moito pola pandeireta, é que íbamos a ver se había mozos. Ajá. Nos cabalan. Despois a pandeireta é... O sea que era un momento de ligar. Era un momento de ligar. Ali O máis dábamos importante. a ruada, Porque viñamos para casa e meus pais non querían que estivera a como na porta. Na corte da Arba. Encamiñábanos. E bailábamos na corte. E para casa é... Sí. Cando empezamos. Despois xa era de outra forma. Que ademais, estaban as cortes estradas. Mira, estaban as cortes estradas e nós bailando encima dos tochos. Sí. Cando empezamos. Sí. E dábamos a corte cada noite, dábamos cada moza súa noite. Nós pasámoslo ben como agora as que veñen de nós. Pasámoslo de aquela maneira, pero non tiñamos carretera nin había luz. Nin auga nas casas, non había nada. Auga na fonte, a luz alá en la luz. Non, nada, non tiñamos nada. Pregunto isto. Non había luz. Non tiñamos nós. Mirade, e hai algún lugar así especial que vos recorde algo que vos quedou grabado na memoria para sempre? Pois a min, recórdame, e non debía decir, o meu home que tocaba o acordeón. Sí. O sea que aparte das pandeiretas, tamén tiñades máis instrumentos, non? Sí, ele tocaba o acordeón, pero ele aprendeu, ele solo, metíase nunha habitación ás escuras, para non andar mirando nas teclas, e aprendeu así. E tocaba bastante ben, para nós. Despois, E algunha experiencia cas vosas familias?
Sí, con elas. De tocar? Sí, ou cantar. Ai, a experiencia, eu ainda quería que tocaran máis, que tocan. Eu quería que tocase todos os, porque eu non quero que se acabe. A ver, unha experiencia que temos todas en común é, pois, na festa do río, pois xa sempre levamos as pandeiretas, por exemplo. E despois, o que é o tema de encontros de Carboeiro tamén. Despois había tamén unha feira en Vilatuxe. A rúa, ibas a tocar, íbamos tocar a pandeireta á calle, e despois xuntábanse todos. E viñan de outras aldeas tamén, a festa. As que tiñamos mozos, sí. Solo. E outras que querían buscalo tamén, ou que? Querían buscalo, porque tiña a zona de que eran moi buenas mozas. Había rivalidade, entón. Había. E había moitas. Daquela había 25 mozos no noso por lugar, nada máis. Había que andar finas. Mozos, xa mozos. E despois nós. Mira os que había. Había que andar finas, entón, non? Sí. E cando empezamos non había pandeireta. Sí. Eu toquei con plato. Claro, porque usabades tamén instrumentos, bueno, a modo de instrumentos. Eso foi cando empezamos. Os utensilios, non da casa, non collades as tixolas, e lle dabades coas cucharas. Ollámoslo que había, pero non había. As sarténs se collías para non debían de facer os huevos. Había que tocar unha lata. Porque outras cousas, mira, antes, agora é unha vida, pero antes era outra vida máis apertadiña. Eu pouco que sei tocar con plato de porcelana. Eu tamén. Aprendi con eso. E despois fixen unha pandeireta. Rifaba comigo cando decía, antes os alcohólitos botaban as platos de porcelana. E fixen unha pandeireta da colla do alcohólito. Mira, que nos vai contar aquí Elsa. Josefa. Eu, en vez de me poñer a comer, poñíame a tocar o plato no plato de porcelana, porque era onde non podía tocar. Era máis divertido. Era, pois non tiña pandeiretas, non había nada. Hai moito tempo. Aquel tempo va del miedo. Bueno, dámoslle entón. Por veña, unha peciña hai para todos.
nós queremos... Isabel, algo máis despacio, elas son maiores. E nos vamos por o camiño. Non, nos cansan no lento. A ver, unha despacio. A ver. Era moi niño, filho. Bravo, moi ben. E aquí vemos mellor, é que as luces... Eu sou moi velha, e as outras parecen que... Ali hai outra máis velha que a mí. Pero somos moi vellas e nós non sabemos facer a cousa mellor. Celsa, saliu de maravilla. Que va? Non pudo salir mellor. Pois, se ainda te agradezo que me dices eso. Há que salir a mal. Mira, mereceu a pena sudar ou non? Mereceu a pena? Que ti sabes, oi? Home, hoxe con este evento que temos aquí, mereceu a pena vir cantar, ou que? Hai moita xente. Fixéstelo... E aquí xa vemos un pouquiño mellor, pero é que ali atrás non víamos nada. Moi ben, moi ben. Un placer escoitarvos. Dá gusto ver como tocades, como cantades e sobre todo as ganas que lle poñedes de acercarvos desde o voso pobo ata aquí hoxe nun evento tan bonito que temos aquí por primeira vez en Ourense. Bueno, pois mira, viñamos de boa gana porque cada programa xa non estou aquí. Entón... Ou eu. Ya non, bueno. Que vai, que eu tamén, pero mellor é que vai ao Mar Vello. O Mar Vello, o que é vello non fai nada aquí. Hai que ir por orde, lo. Vamos, por orden, vamos por orden. Vamos. Ya acabamos. Ai, esta xente, moi bons sodes todos. Aplaudirlle a esta xente que non sabe facer nada. Mira que che pregunta aquela rapaza que hai ali, mira. Foi un placer contar con vos hoxe e unha ledicia aprender de vos. Hai legado, que está moi claro que hai legado. Foi unha actuación chea de forza, autenticidade e sentimento. Que maravilla escoitar esas voces que levan a tradición no corazón. Voces de loitadoras que sostiveron o mundo cos pés na terra e a cabeza chea de sabedoría popular. Hoxe sentímonos orgullosos de recoñecer esa herdanza viva. E vémonos reflexadas nela. Que orgullo é recoñecer nestas xeracións pasadas a semente do que hoxe somos.
E elas son herdeiras vivas desa forza, desa tradición e desa sabedoría que non pode desaparecer. Pedimos vos que esperedes un momentiño porque temos un pequeno obsequio para vos. Bueno, pues moitas grazas. Ainda boa que mirades por nós, que nós ainda non sabemos baixar as escaleiras. Bueno, moitísimas gracias por este agasallo en nome de todas as pandeireteiras de Zobra. Esto. Moitas gracias polo ramo que nos dan. Merecen é mellor o ramo que a nós. Moito millores. Onde vas poñer? Onde vas poñer? Un forte aplauso. Claro, queríamos casar, ¿eh? Si la vida de casados fuera como el primer día, pero despois cambia. E agora sí, imos dar comenzo a tan agarrada entrega de premios deste primeiro concurso de baile tradicional de Ruada. Pedimos un forte aplauso. Pedimos un forte aplauso para os membros do xurado que realizaron un traballo arduo e rigoroso, especialmente tendo en conta o altísimo nivel amosado polos grupos participantes. Chamamos o escenario o xurado composto por José Adrián Casalsío, Alexandre Sotelino Losada e Ismael García del Río. Chamamos o escenario a secretaria da Coral de Ruada, dona María Elena González, quen procederá á lectura das actas que acreditan a validez dos premios. Contamos tamén coa presencia de dona Fátima María Malingre Grande, presidenta da Coral de Ruada, quen ten honra de facer entrega aos galardóns e aos grupos premiados. E chamamos o escenario o excelentísimo señor don Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense, quen fará entrega dos galardóns cos grupos premiados. Muy bien.
Acta de deliberación do xurado primer concurso de baile tradicional de Ruada. Prezados compoñentes das distintas asociacións folclóricas, recreativas, agrupacións xuvenils, culturais, de veciños e centros parroquiais. En Ourense, o domingo 25 de maio de 2025, reuniuse o xurado nomeado pola Coral de Ruada composto por persoas alleas á entidade organizadora para deliberar sobre as participacións presentadas na primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada. Este certame nace co propósito, tal e como recollen as súas bases, de enaltecer e promover o folclore tradicional galego, recoñecendo o traballo, a calidade artística e o compromiso coa nosa cultura por parte dos grupos participantes. Reúnese o órgano de evaluación para emitir a súa resolución composto polos seguintes membros. Presidencia. Dona Fátima María Malingre Grande, presidente da Coral de Ruada, con funcións representativas sen vez nin voto. Secretaria, dona María Elena González Iglesias, secretaria xeral da Coral de Ruada, encargada da redacción da acta sen voz nin voto. E o xurado, don José Adrián Casal Sío, don Alexandre Sotelino Losada e don Ismael García del Río. Tras valorar con rigor e respeto que require este tipo de encontros e atendéndose ás bases do concurso, o xurado acordou por unanimidade a concesión dos seguintes premios. Premio ao mellor vestiario. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada correspondente ao ano 2025, a agrupación que, segundo o xurado, destacou pola representación fiel, a coherencia histórica e o cuidado estético na indumentaria tradicional galega. Este galardón, dotado cun trofeo e diploma acreditativo, concédese a Grupo de Baile Musical Tradicional Sadeo. Entrega el premio Fátima María Malingre Grande. Premio ao mellor acompañamento. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, correspondente ao ano 2025, a agrupación que, segundo o xurado, destacou pola interpretación musical en directo, salientando tanto pola súa calidade como pola adecuación ao baile tradicional. Este galardón, dotado cun trofeo e diploma acreditativo, concédese a Grupo de Baile Musical Tradicional Sadeo. Entrega el premio el excelentísimo señor alcalde don Gonzalo Pérez Jácome. Categoría A. Terceiro posto da categoría A. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, correspondente ao ano 2025, premio dotado cun trofeo e diploma a Grupo E, Agrupación Folclórica Cántigas e Agarimos. Entrega el premio José Adrián Casal Sío. Grupo E, Agrupación Folclórica Cántigas e Agarimos. Segundo posto da categoría A. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, correspondente ao ano 2025, premio dotado con 150 euros, trofeo e diploma. A. Besvellos, Asociación Cultural Xacarandaina. Entrega el premio Alexandre Sotelino Losada.
Primeiro posto da categoría A, na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, correspondente ao ano 2025, premio dotado con 250 euros, trofeo e diploma. A. Grupo D, agrupación folclórica Cántigas e Agarimos. Entrega el diploma Fátima María, la presidenta da coral. Categoría B. Terceiro posto da categoría B. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado cun trofeo e diploma a Grupo C, agrupación folclórica Cántigas e Agarimo. Entrega Ismael García del Río. Segundo posto da categoría B. Na súa primeira edición do concurso de baile de Ruada, premio dotado con 150 euros, trofeo e diploma a Larapeteiras, Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro. José Adrián. Primeiro posto da categoría B. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 250 euros, trofeo e diploma a Chao do Río, Centro Cultural Pontevella. Entrega o premio el excelentísimo señor alcalde don Gonzalo Pérez Jácome. Categoría C. Terceiro posto da categoría C, na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 100 euros, trofeo e diploma, entrega o trofeo Alexandro Sotelino Losada. A. Grupo B, agrupación folclórica Cántigas e Agarimos. Está mal. Está mal. ¿O sí? Sí. Creo que está mal. Creo que está mal los premios. ¿Por qué? La cantidad. Segundo posto da categoría C, na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 200 euros, trofeo e diploma. A. Entrega el premio Ismael García del Río a Atelleira, Centro Cultural a Pontevella. Primeiro posto da categoría C, na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 400 euros, trofeo e diploma. A. Entrega el premio dona Fátima María Maligre. A. Papoula Xacarandaina.
Categoría D. Terceiro posto da categoría D. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 100 euros, trofeo e diploma, entrega o premio José Adrián a Adail da Sociedade Recreativa San Xoán de Calo. Segundo posto da categoría D. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 200 euros, trofeo e diploma, e entrega o premio Alexandro Sotelino Losada a O Muiño da Retorta, Centro Cultural Pontevella. É o primeiro posto da categoría D. Na súa primeira edición do concurso de baile tradicional de Ruada, premio dotado con 400 euros, trofeo e diploma. E o premio entrega o excelentísimo alcalde don Gonzalo Pérez Xácome. Caragao, Asociación Cultural Sacarandaina. En Ourense, 25 de maio de 2025, asina María Elena González Iglesias, secretaria da Coral de Ruada, co visto bo de dona Fátima María Malingre Grande, presidenta da Coral de Ruada. Pedimos un forte aplauso para os membros do xurado que realizaron un traballo arduo e rigoroso, especialmente tendo en conta o altísimo nivel amosado polos grupos participantes. Sí, bueno. E convidámonos a subir ao escenario, xa están, para recibir o recordo do noso concurso, don José Adrián Casalsío. Perdón. Sí. Ahí está. Sí. No, es este. Don Alexandre Sotelino Losada. E don Ismael García del Río. Un fortísimo aplauso para todos os grupos premiados e participantes. Foi unha xornada chea de música, tradición, emoción e moito talento. Dende a Coral de Ruada, queremos agradecer a vosa presencia, implicación e o esforzo de cada grupo por manter viva a nosa cultura popular. Despedimos esta primeira edición cun fondo agradecemento e co deseo de que todas e todes disfrutades do certame tanto como nós organizando. E xa sabedes, agardamos con moita ilusión a segunda edición do concurso de baile tradicional de Ruada. Vemos o ano que ven.